queres levantar a bailar. Aquí formas... Volvo a dicirche que estás na súa casa, Pepe, que non lo dixo antes. Está na súa casa, Pepe, así o sabe. O que pasa é que sabe que ahora vamos a entrar noutra historia de amor, que ti traballabas de comercial polo Grove. Sí, estaba tratando de vender un produto novo, un cóctel, que era incluso viña de fora. Sí. Entón estaba facendo unha publicidade ali polas discotecas no Grove. Ele coñecía que foi a segunda muller. Era de fora, non era galega, que era de fora de Galicia. Bueno, peruana. Tampouco non hai ningún problema por dicir onde era. Vale. E aí empezou unha relación. Ela estaba ali traballando con os xefes, ela traballaba en Madrid, pero foi ali cos xefes de vacacións. E, claro, salía a divertirse, ele foi onde nos conocimos. Invitástela a bailar, claro. Inviteina xa cando falamos fora, por ali na acera, e entón quedamos xa pa a noite, pa a discoteca, para... E así foi. Ali empezámonos a conocer. Sí. Salimos uns días, mentre ela estuvo por ali, despois marchou para Madrid, non sei, ao mes ou así aproximadamente, fun eu alá periódicamente a visitala, e despois tamén ela veu un par de veces, hasta que decidimos xa, dixen eu, mira, a ver, algo teremos que facer, non vamos a andar para Madrid e de Madrid para aquí. Se queres, cando, bueno, se tes confianza en min, pois vente a vivir comigo, e así foi. Tamén estuvo 5 anos, máis menos, convivindo comigo sin casarnos. Entón, despois, como non había familia, non podía habela, nin había, pois, familia, quero dicir, fillos. Sí, sí. Entonces, eu dixenlle, mira, para a seguridade para ti, como eres de fora e tal, se che parece, por mí non teño inconveniente en sellalo, en firmalo. Que casastes, Pepe? Casamos, tamén fixamos a boda administrada por nós mesmos, e, bueno, tamén foi unha relación longa, pero tamén rematou. Chegaron os problemas económicos. En outra crisis, na crisis de 2008-2009, no 2012 ela decidiu ir a Estados Unidos. A traballar. A traballar. Animábame para que eu fora, pero eu decidí non ir. Xa tiña daquela 52, 53 anos, e non me apetecía ir para un país lonxe, con idioma diferente, e empezar de cero algo que, máis ou menos, Estou pensando en Pepe que din que o diñeiro non fai a felicidade. Claro. Pero que casualidade, que as túas dúas relacións romperon precisamente por crises económicas. Pois a verdade que sí, pero non, por desgracia, penso que non foi solamente a miña. As crises económicas rompen empresas e rompen matrimonios, rompen moitas cousas que non se fala deso, pero a realidade está aí. E aquí o estamos contando neste programa. Aquí contámolo todo, como eso tamén. Porque ti, pero aínda así, ela marchou para Estados Unidos, pediuche que forase con ela, ao final Pepe non foi, pero Pepe tiña no corazón a esperanza de que ela volvese. Claro. Pois non volveu nun tempo prudencial, entonces, como ela era 2 anos máis, ou que ainda vive, 2 anos máis nova que eu, pois, dixen, mira, tú ainda eres xoven, podes refacer a vida, se a queres refacer e queres quedar libre, non teño problema ningún en firmarche cando queiras. Outra vez saliu aí o Pepe honesto. Bueno, creo que o son. 15 anos. Teñeno que dicir os demais. Claro, 15 anos que durou esa relación, terminouse, firmástelo divorcio, pasástelo moi mal. Evidentemente, nas roturas, por moi ben que salgan, sempre se pasa mal. Ti pensaches que xa non ibas volver a topar o amor, pero apareceu outra vez Pepe. Pois sí. E tamén bailando. Tamén bailando, como non? Pero ti és un perigo bailando. Bueno, non tanto, pero sí. Foi a miña maneira. Outros
Bueno, salía aí na televisión non fai moito que ligaban cunha piña no carrito da compra, non? No supermercado, efectivamente. Eu non, eu bailando. Ti dixetes, vou en compañía de Loli ou bailo, pero a piña polo supermercado, non vou con ela. Pero neste caso, ademais, atención, Marcial, señores, que foi ela quen lle dixo a Pepe, vente vivir comigo á miña casa. Estaba ali tamén a nai dela. Sí, ainda lle vivía a nai, e entonces, bueno, foi tamén un dos motivos polos que ela me pideu de ir, senón tamén ela podía vir para a miña, pero foi ao contrario. Pideu-mo, eu, ainda levábamos pouca relación, mellor 5 ou 6 meses, non sei se levaríamos, pero pideu-mo, eu aceptei, dixo, bueno, pois non vou a perder nada, e, bueno, intentámolo. Claro. Intentámolo, durou 12 anos. Porque súa nai tamén quería que ti baixaras o lombo ali na leira, pero ti... Non, eu estando ali, ocupábame do xardín e había parte da finca que tiña viña e ocupábame deso, despois de elaborar o viño, etcétera, etcétera. Pero a nai, bueno, así un pouco en broma, un pouco en serio, a miña familia tenlle dito algunha vez, porque lle preguntaban, claro, que tal Pepe, que tal? Ai, é bo rapaz, pero o Sacho non lle gusta. Non vai co Sacho, non é o del. Entón, bueno, pois... A ver, ás veces había que collelo, pero non era a ferramenta que a mí máis me gustaba. Pasaron 12 anos, durou esa relación, faleceu súa nai... Exactamente. Entonces aí houve cambios. Sí, ela despois decideu, en principio falaba de que iba a comprar na mesma zona, no mesmo pobo, pero despois decideu de ir para a ciudad, para a capital, e eu, pois, non estuve pola labor. Dixen, mira, vou a ir para de onde veño, eu son da aldea, vou para a aldea. Ti, Sacho non, pero a aldea sí. Sí. Ti vaite para a ciudad, eu para aí non vou. E así foi, terminouse tamén, non houve ruptura traumática, evidentemente, se estás 12 anos con unha persona, pois é por algo, e algo sentiríamos un polo outro. Además, dis Pepe que mesmo axudastes a criar un dos seus netos. Bueno, non... Estabas presente na vida dos seus netos. Evidentemente, non criálo porque naceu en Cáceres. Pero aí estabas. Había unha distancia, pero íbamos de visita, eles viñan de visita aquí, e, bueno, o rapaz comigo, ao final, colleume tamén cariño, nen que non era tío, nin pai, nin abuelo, nin nada, pero, bueno, sí, a ver, o roce fai o cariño, non? Claro. E foi mutuo. Eu acordo moito del, porque era moi enredante, como son todos os críos. Claro, como teñen que ser. E, bueno, así foi. E tras 2 anos sós, ti dixestes, eu, despois desta vida de amoríos, ahora estou só, pero non quero tirar a toalla. Non, eu creo que mentre hai vida hai remedio para isto, máis para calcar cousa que se precie. Non, pero non creo que teñas moito problema porque bailar va a seguir bailando. Sí, mentras poida con estas dúas, sí. Pois entón. De momento están fuertes, porque todos os días vou a camiñar para que sigan engrasando e de momento están fuertes. E, bueno, a ver que... Bueno, na Luna coñecín algunha... Sí. Pero, bueno, non cuajou. Porque ti queres algo serio. Claro, que era algo serio ou algo, bueno, que dure no tempo, pero as que coñecín na Luna non que conocín algunhas, pero non... Sí. Se te parece, Pepe, imos a lembrar un pouquiño o que ti pides desa compañeira, vale? Aquí Pepe ten 67 anos, é divorciado, lembramos, el ven da zona de Sanxenxo e pídenos pois que sexa unha muller máis ou menos da súa idade, que sexa máis ou menos de preto, kilómetro arriba, kilómetro abaixo, tampouco sería un grande problema, que sexa activa e, como se poden imaginar, que lle guste bailar. Eso por suposto. Eso por suposto. Non sería un sufrimiento para min. Ou para ela, porque eu iba a bailar con outras. Claro, é que... Como que ibas a bailar con outras? Claro, se ela non quer bailar... É que Pepe di que baila ata cos anuncios da televisión. Ata os anuncios, sí. Da igual, o que sea. Ata ca sintonía do programa de En Compañía de Loli, se a ponemos, Pepe baila. Eu sí. Que busque unha relación formal, segue insistindo, quere unha convivencia, un compartir o seu día a día, e que sexa cariñosa, Pepe. Bueno, polo menos que sea o mesmo que eu.
Vale. Se eu sou un ogro, que o sea ela tamén.